unha vez analizado xa, pois creo que polo menos no noso país, non, a conveniencia polos grupos deste hemiciclo, non, da pervivencia do Consello Consultivo como o máximo órgano ou un órgano de relevancia máxima de asesoramento no noso país, pois a verdade sí que tocaría, non, de algún xeito consolidalo, non? E digo consolidalo porque é certo que esta é unha comparecencia híbrida na que toca falar dos orzamentos deste órgano que son ben pequenos, non, por dicilo así, seguramente en termos orzamentarios nestes días que estamos pois comparecendo para avaliar o documento máis importante da Xunta de Galicia, pois claro, isto é unha cousa moi pequena, pero tamén é híbrido, digo, porque de algún xeito é a única ferramenta que temos para poder avaliarnos o traballo que se está a facer dende o propio Consello Consultivo, non? No que vaya por diante que claro que parabenizamos o traballo que se está a facer e mesmo ás veces, non, con as posicións pois de maior recorte ou dunha crise na que semella que agora o Partido Popular nos está a dicir que xa non existe, ou como xa se dixo, estamos diante duns orzamentos que son expansivos segundo o nomenclátor do Partido Popular, non? Digo isto irónicamente porque ben é sabido que semella que cos datos non é así, non? A preocupación que ten este grupo respecto das mudanzas legislativas é que cos números na man e valorando a memoria do ano do exercicio anterior que aquí podemos avaliar e cos datos que vostede facilitou agora, é certo que estamos, digamos, que nunha senda descendente, non? Habería unha parte de dictames e de expedientes que poderían sustanciarse por mor da mudanza legislativa polo incremento das cuantías, sobre todo no que atinxe a responsabilidade patrimonial, pero certo e verdade é que hai outras moitas cuestións que nos creemos que non se reducen por esa modificación legislativa, senón porque algo, digamos, que está fallando, non? Porque a complexidade contractual, a complexidade dos tempos nos que vivimos en todas as administracións siguen a ser exactamente as mesmas, e por moito que haxa menor actividade mercantil ou menor contratación administrativa ou menor investimento, o certo verdade, digo por mor da crise, o certo verdade é que estamos na mesma situación que dende o ano, digamos, de arranque da propia crise. É dicir, que objetivamente non habería ninguna razón que fundamentara esa reducción de expedientes que é bastante chamativa, non? É dicir, dende pues, o ano 2013, non? Ata, bueno, ata agora mesmo, pues, a reducción é de casi 3 puntos, non? No global, é dicir, que chama poderosamente a atención, non? E digo, chama poderosamente a atención bueno, en cuestións que xa digo, que algo estamos a facer mal, non? O digo con absoluto respeto, recoñecendo o valor do organismo, non? Tamén temos bastante preocupación xustamente pola mudanza legislativa no que atinxe aos proxectos de información de anteproxectos de lei e outras cuestións que iban na lei, e a verdade sorprende que tan só fora un anteproxecto de lei o que foi asesorado por este organismo. Sorprende, sinceramente, e sorprende tamén pois, digamos que a escasa utilidade, é dicir, o propio, non, o propio goberno e mesmo as enmendas que facíamos desde os grupos da oposición, que mesmo, como saben, pedíamos que o propio Parlamento pudera ter acceso a con formulacións de asesoramento a estas cuestións, que foi negada, o certo verdade é que, bueno, parece que non está tendo, non, réditos ou elementos positivos, non, esa mudanza legislativa. A nos nos gustaría que se nos explicase por que razón isto é así, non? Porque supoño que terán coñecemento de abondo desta realidade, non? No que atinxe ao desconhecemento por parte das administracións locais que vostedes sinalaba, nos sabemos se isto é así, porque realmente houve un descenso nas actuacións nos distintos anos, é dicir, que as administracións locais coñecen perfectamente o Consello Consultivo, non, as deputacións provinciais tamén e as universidades tamén. Sin embargo, en todas esas administracións
hai descenso de expedientes no global. Insisto, unha parte poderase justificar polo aumento das cuantías tal e como se dispuxo na norma, pero sinceramente queremos que outra parte non o justifica, non? Despois tamén, no que atinxe a propia memoria do ano pasado, sí que a nos, no, sí nos interesaría dos informes que se expiden, non? Un que xa citou a compañera Tareixa Paz en torno ao silencio administrativo, nos parece relevante porque efectivamente na lei de medidas administrativas e fiscais que imos discutir no pleno da semana que ven, pois, como saben, voltan a mudar o goberno da Xunta de Galicia o silencio administrativo, e como saben tamén na memoria desa norma a propia asesoría xurídica é contundente respecto de ausencia de interese xeral para emprender esa modificación no silencio administrativo. Como hai unha posición no informe na memoria deste ano respecto a esta cuestión, sí que nos gustaría que se nos explicitase o criterio seguido polo Consello Consultivo e tamén o dictamen existente que nos parece tamén relevante en torno a unha peza sustancial que é o convenio do Concello da Coruña respecto da permuta, non? Digo porque está informado e consta na memoria a permuta nunha peza sustancial de relevancia como é o antigo cárcere da Coruña e a posición que toma o Consello Consultivo respecto desta cuestión cando se trata da nulidade do debate sobre a nulidade desa operación que se ten feito no Concello da Coruña. Nos parece tamén relevante e mesmo que vai ter consecuencias en Coruña, pero tamén no conxunto de Galicia, non? E despois, nos, claro, que falar do orzamento son cuantías, insisto, tan pequenas, no que atinxe as cuestións protocolarias, é un mesma funa que o ano pasado me chamaba a atención que era unha das partidas máis elevadas tendo un orzamento tan pequeno, bueno, pois agora queda, eu creo que unhas cuantías máis que asumibles, e tamén é certo que mesmo as partidas de traballos técnicos e demais estudos se rebaixan tamén no propio orzamento, é dicir que tampouco o orzamento que non dá para moito máis, non? Sí que tamén sinalar no que atinxe a o persoal, é dicir que si seguimos na necesidade dos corpos de letrados e de letradas ou non, ou é dabondo co que temos, ou non somos, ou precisamos realmente ese novo personal, que a todas luces, dende logo hai dous anos, semellaba que eran precisos. Eu non sei se agora, pola baixada da actividade, é necesario ou non que se nos explicite tamén, non? E despois, tamén unha consideración respecto do convenio que se suscribe coa EGAP, non? A vista de que igualmente, bueno, son sinaladamente, non? Siguen sendo os expedientes de revisión de oficio e os de responsabilidade patrimonial os máis abundosos, non? Por dicilo así, e moitísimos de responsabilidade patrimonial. É certo o que decía vostede, decir, moitos son porque cruces de xabaríns nas estradas, moitos son dese tipo, pero moitos outros son por responsabilidades patrimonial, por actuacións de negligencias ou dilixencias inadecuadas na prestación do Servicio de Asistencia Sanitaria, fundamentalmente nos ERGAS. Pois eu non sei se sería convinte, alén do convenio que se fai coa EGAP para aspectos sustancias da formación, que tamén revisamos e van na memoria, pois facer formación específica mesmo no propio ábano sanitario, é dicir, nos corpos de letrados e letradas dos ERGAS, pero tamén no propio personal dos ERGAS. Digo porque, bueno, son, non sei se desa maneira tamén, se hai unha pedagogía permanente, circulante, non? Entre os profesionais, se pode axudar ou non a evitar isto. Digo porque todo isto tamén ten que ter como finalidade a pedagogía, non? Digo, nunha sociedade, insisto, complexa. E pouco máis pola nosa banda, máis que sinalar que, dende logo, no caso de
de que se ten dotado de novas Señora solucións, Díaz. remato xa, dende logo sería convinte que polo menos estas foran sustanciadas en o que atinxe a esa difusión das administracións locais. Eu sinceramente creo que é coñecido a función do Consello Consultivo, e se non é así, é tan sinxelo como que se desplegue a información precisa pois casi diariamente, non? Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas a vostedes, señora Díaz, señor